O ensino público do Barbanza secundou a folga convocada pola CIGA. A meirande parte dos profesionais mobilizouse para loitar polos seus dereitos e para conseguir unha educación pública de calidade e igualitaria. No día de hoxe, a CIGA Ensino convocou unha folga xeral no ensino público non universitario en protesta contra a política de recortes e de propaganda da Xunta de Galicia. A central sindical pide a recuperación de dereitos laborais e a mellora das condicións no sistema educativo galego, especialmente na redución de horas lectivas e no incremento de persoal docente para atender a diversidade. A folga tiña como principal obxectivo reclamar a redución de ratios, a eliminación da burocracia innecesaria e o recoñecemento salarial e profesional para o profesorado. Na comarca do Barbanza, esta iniciativa protestante levouse a cabo en moitos colexios, como pode ser no CEIP Praia Xardín, na localidade de Boiro. Nos últimos anos vemos que a dotación de profesorado vai a menos, sobre todo para un lado con necesidades específicas. É unha reivindicación que penso que como docentes temos que facer. É importante que un gran número de profesorado acuda a estas manifestacións, a pesar de que ter que quedar no centro uns servizos mínimos para atender ao alumnado que xe acude ao centro. Según afirma o xefe de estudos, estánse vendo moi afectados no que respecta ao Departamento de Orientación e tamén na atención do alumnado con necesidades específicas e cos coidadores. Este centro educativo veuse afectado sobre todo no Departamento de Orientación, que é a nosa demanda principal, en canto a atención ao alumnado con necesidades específicas, e en coidadores tamén temos menos que o ano pasado. Ese número de alumnos aumenta e o persoal que o atende diminúe. Así mesmo, aproveitaron o día de hoxe para acudir á protesta ao redor dun 65% da plantilla do profesorado. Hoxe faltaron 16 profes que se sumaron á folga que se está celebrando en Santiago, que será aproximadamente un 65% do claustro. A loita tamén se trasladou a outros centros educativos, como foi o caso do CEIPO Grupo, en Ribeira. No noso centro secundaron a folga 26 mestres e mestras e as familias, a AMPA fixo un chamamento a axudar con esta folga en defensa do ensino de calidade. Viñeron ao centro moi pouquiños nenos, en total pois uns 47 nenos e nenas, me parece, porque entendemos que as familias teñen que conciliar a súa vida familiar e laboral. O centro está aberto con normalidade, o alumnado está sendo atendido polo mestrado que non secundou a folga. E non se rexistrou ningunha incidencia. No grupo, máis da metade do profesorado secundou a folga. Somos 36 mestres e mestras, e deses 36 hai 26 en folga. E alumnos somos 380. Eso acudiron ás aulas 47, unha folga promovida pola CIGA e que a AMPA do centro tamén apoiou pola situación que se está a vivir nel, onde falta un titor-titora en terceiro B e tamén profesional especializado. AMPA animou as familias a secundar a folga pois cos seus fillos e fillas, como un punto de apoio ao ensino público, en particular á situación do centro. É unha demanda que fai a comunidade educativa, entón as familias entenden que a calidade do ensino vai a ser para os seus fillos e fillas, por iso entenden que o profesorado secunde loitar por eses dereitos da educación de calidade. A CIGA Ensino sitúa por riba do 60% a porcentaxe de asistencia á folga.